Boas tardes. Hoxe comeza oficialmente o inverno e notase. O frío seguramente é o que máis están sufrindo arestora porque as temperaturas baixaron aínda máis. E sobre todo, iso notarono no interior de Galicia, onde as folerpas caeron con intensidade. Xa chegou a neve, tinguindo de branco varios puntos en toda Galicia. O sur da provincia de Lugo e as montañas de Ourense acumularon algúns puntos máis de 5 centímetros. Moito cuidado nas estradas porque hai pequenas complicacións. Moito frío. Xa facía lá e aquí peor aínda. Aquí axudando a montar muñecos de neve. Hoxe que son as primeiras nevadas, que non contábamos con elas tan pronto. Pero bueno, hai que aproveitar que hai todavía pouca xente. Localizan o corpo sen vida dun home en Bueu despois dun amplo operativo de busca. Desaparecera mentres pescaba de madrugada nunhas rochas no lugar da Roiba. Non deron con el ata esta mañá. Foi a Garda Civil quen o albiscou dende terra. A muller coitelada onte por un compañeiro de piso faleceu esta madrugada no Hospital da Coruña. En principio, descártase a violencia machista xa que non mantiña unha relación sentimental. El está detido pendente de declarar mañá ante o xuíz. Xornada electoral sen incidentes en Extremadura. 1.400 mesas electorais para preto de 900.000 extremeños que levan votando dende as 9 da mañá para elixir goberno autonómico. Polo momento, a participación cae un 4% con respecto ao 2023 e rolda o 36%. Xa votaron todos os candidatos e todos animaron os cidadáns a participar. E quedan menos de 24 horas para que a Lotaría do Nadal comece a repartir sorte. Teñen ata as 10 desta noite para mercar o seu número ou para adquirir algún décimo a maiores con alguna terminación concreta. Neste telexornal imosles contar cales foron as máis repetidas no Gordo dende que se celebra o sorteo. Porén, isto non aumenta a probabilidade, todos os números estarán no bombo. Hai un número que toque. Cando toque o número, para mí máleme. Xa é o meu millor. Pois eu quería que me tocara o 7, pero non sei se saldrá o 7. Dame un aleatorio que salga. Porque como tampouco sei lo que va a salir, por si lo supiera vaya fácil, ¿verdad? Con Nadal, as portas e as compras de última hora marcando a axenda dos nosos fogares son moitos os negocios e, sobre todo, grandes superficies comerciais que intensifican a súa actividade, amplían calendario e abren en festivos como hoxe. Son moitos os que aproveitaron esta mañá de apertura en domingo para mercar eses últimos detalles. Sí, estoy buscando regalos para familia y amigos. Para o regalito de Navidad. Últimas compras, cambios, devolucións. Para ser domingo, sí. Hai moita xente. Ya que abre, pues por lo menos darles trabajo. E hoxe asistimos a un mercado especial, o do Capón de Vilalba. Este é un evento que mestura a tradición, economía do rural e gastronomía. Aquí conviven chefs de alta cociña con familias correntes. Todos teñen un mesmo obxectivo, mercar un bo exemplar que poñer a mesa nestas festas. O prezo dun bo capón pode chegar tranquilamente aos 200 euros. É un capón artesanal que se cría ao aire libre durante 7 meses e o último mes na capoeira. A calidad, os meus teñen a mesma calidad hai 38 anos que euros, son bons. O capón ben presentado, ben criado. Os candidatos. Seguen votando en Extremadura e poderán facelo ata as 8 desta tarde cando comezará a contaxe. Polo momento, total tranquilidade. A participación está sendo máis baixa a de hai 2 anos. Ata as 2 da tarde votaron un 36% dos electores fronte ao 41% que fixeron en 2023. Sí, os candidatos xa votaron todos e insistiron en chamar a participación e a mobilización do electorado. A última a votar foi a candidata do PP á reelección que quere acadar os 33 escanos da maioría absoluta para revalidar o goberno sen depender de Vox. Marcos Sueiro. Que tal, David Santi? Haberá que esperar o reconto para ver se as expectativas dos candidatos se concretan. De momento, os colexios electorais, como dicides, seguen abertos e a afluencia de votantes vai medrando a medida que pasan as horas. A participación, dicíadelo vos,
foi ás 2 da tarde do 36%, 6 puntos menos que nos anteriores comicios autonómicos. Xa cumpriron os candidatos e todos deixaron mensaxes políticas. A presidenta Guardiola, candidata do Partido Popular á reelección, invitou desde Cáceres os extremeños a construir esta terra por riba das siglas, e o aspirante socialista Gallardo chamaba a unha participación masiva. Os cidadáns que máis madrugaron tamén mostraron a súa confianza no proceso e pedían, sobre todo para o futuro da rexión, estabilidade. Foi unha mañá intensa con moita expectación mediática e cun resultado que inevitablemente terá unha lectura española. Xornadas en incidencias significativas na cita extremeña coas urnas. No terreo das cifras son 890.985 as persoas con dereito a voto, que elixen 65 deputados da Asamblea Autonómica, 36 na provincia de Badaxoz e 29 en Cáceres. Nos anteriores comicios, o PP e o PSOE empataron en escanos, 28, pero con lixeira vantaxe dos socialistas en votos. Nesta ocasión, o Partido Popular e a súa candidata María Guardiola figuran destacados nas enquisas. Guardiola emitiu o sufraxo en Cáceres acompañada do seu fillo, que votaba por primeira vez, e fixo un chamamento á xente que traballa cada día por Extremadura para votar con esperanza. Hoy los protagonistas y los que van a tener la voz son todos aquellos que madrugan para trabajar en el campo, son todas aquellas personas que trabajan para mejorar los servicios públicos, la sanidad, la educación, para que funcione el comercio, el turismo. O cabeza de cartel do PSOE, Miguel Ángel Gallardo, votou na súa localidade natal de Badaxoz, en Villanueva de la Serena. Tras unha campaña en circunstancias adversas, hoxe apelaba a participación para reforzar a democracia. Votar y votar mucho es la mejor respuesta ante la convocatoria de estas elecciones, que es la mejor respuesta para las dudas que se han puesto en las últimas semanas sobre nuestro sistema democrático. O candidato de Vox foi o máis madrugador e depositou o sufraxo tamén en Cáceres. Asegurou que a partir de hoxe o seu partido vai cambialo todo en Extremadura. Esperamos que hoy empiece el cambio que tanto necesita nuestra tierra y que tanto necesita España, porque estamos seguros que aquí en Extremadura va a empezar ese cambio. En Mérida emitiu o voto a candidata de Unidas por Extremadura, Irene de Miguel. Pediu que os electores alcen a voz dunha vez por todas reclamando dereitos e liberdades. Nadie nos va a robar la democracia, pero necesitamos que no nos roben los derechos y que no nos roben las libertades y que no retrocedamos al siglo pasado. Nestes comicios temíase a priori que se poida producir un récord histórico de abstención, ese é o referente a evitar polos candidatos. Máis de 6,63 millóns de turistas viñeron a Galicia nos 10 primeiros meses deste ano. O director de Turismo, Xosé Merelles, destacou na Radio Galega que, ademais de aumentar as pernoctas, tamén subiu o gasto que fan os visitantes. Supera os 114 euros o día de media. O turismo é un dos motores económicos do país e xenera máis de 100.000 empregos. Xosé Merelles destacou a rendibilidade do sector hostaleiro, que dixo medra grazas á desestacionalización e a ampliación da oferta en territorios que ata agora non se centraban nesta actividade, como é a provincia de Lugo ou a comarca de Celanova, en Ourense. O turismo supera o 10% do PIB en Galicia. Podemos dicir que estamos ás portas de pechar un dos mellores anos turísticos en Galicia. Estamos medrando nestes 10 meses, pois, un 2,5% máis que o ano anterior, o 2024, que xa foi un ano excepcional en termos turísticos. Destacou o aumento dos turistas estranxeiros, máis do 30%, e o gasto que fan, que supera a media. Só no Camiño de Santiago os peregrinos de fora son máis do 57%, cos norteamericanos á cabeza. A vista está posta no próximo Ano Santo. Estamos ás portas de un Xacobeo 2027. O Camiño de Santiago sigue a ser un elemento tractor imprescindible para a actividade turística en Galicia e para a actividade económica. Non hai que esquecer que xa superamos os 500.000 peregrinos. O reto da Administración galega é ofrecer unha actividade turística cada vez máis sostible, no ámbito social, económico e de respeto pola natureza.
A partir do 1 de xaneiro, as familias monoparentais que compren unha vivenda usada en Galicia pagarán menos impostos. Alfonso Rueda reuniuse cos representantes do colectivo para explicarlles esta medida que a Xunta inclúe nos orzamentos de 2026. A rebaixa é do 8 ao 3% en xeral e pode chegar ao 0% nas zonas menos poboadas. O presidente reivindica que Galicia conta dende o 2011 cun certificado de familia numerosa que lles dá prioridade no acceso á gardería, nas axudas á vivenda ou na puntuación para campamentos. A conselleira de Política Social e Igualdade visitou esta mañá a parcela que propón o Concello de Outes para a localización do proxecto dun centro residencial para persoas con discapacidade. A parcela conta cun inmoble de 3 alturas utilizado anteriormente como colexio. O Concello de Outes considera que este é o emprazamento máis axeitado para a localización do centro residencial ou situarse nunha zona ben comunicada co resto do municipio e da contorna. Fabiola García lembrou nesta visita o compromiso da Xunta ca atención ás persoas maiores, dependentes e a infancia, especialmente naquelas áreas máis rurais. Sin movimento, vai. O ministro de Transportes descarta o rescate das peaxes da AP9 en Galicia e da AP66 entre Asturias e León polo seu alto custo. Óscar Puente asegura que habería que salvar dificultades xurídicas moi serias e aboar indemnizacións milmillonarias. Ademais, asevera que xurídicamente aínda non foron declaradas ilegais. A Comisión Europea sinalou nun ditame que as ampliacións da concesión das peaxes deberían ter un seguido procedemento de licitación acorde á normativa da Unión Europea. España presentou alegacións e Puente recalca que lle corresponde ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea pronunciarse sobre a legalidade ou ilegalidade da concesión. A Confederación de Pequenas e Medianas Empresas advírtelle ao Ministerio de Traballo que a suba do soldo mínimo vai poñer en perigo moitas microempresas. Falar de que 86.000 poderían desaparecer se sobe ese 3,1% en 2026. Nosotros tenemos que defender esas 86.000 microempresas que pueden desaparecer por el aumento de costes, que es el real. La parte más débil de la cadena se está rompiendo y no lo está aguantando. Nosotros llegaremos a un acuerdo siempre y cuando se piense en nuestras microempresas, se piense en nuestras pymes y se permita que nuestras pymes puedan seguir sobreviviendo. A Garda Civil localizou esta mañá o corpo sen vida dun mergullador o que se estivo buscando esta noite logo do aviso dunha testemuña nunha zona rochosa de Bueu. Xoan Pereira. Sí, o cadáver era localizado coas primeiras luces deste domingo nesta zona coñecida como Arroiba, na parroquia de Beluso. Trátase dun veciño de Marín de 38 anos que onta noite entraba no mar mal o aviso laranxa activo polo mal estado do mar. Todo apunta que realizaba unha actividade furtiva. Un veciño que vive preto das rochas viu que unha luz permanecía inmóvil debaixo da auga, un feito que lle chamou a atención. Este veciño viu tamén outra persoa en terra cun comportamento que tamén lle pareceu sospeitoso. A testemuña daquela chamou a Garda Civil que puxo axiña en marcha o operativo de busca sobre a 1 da madrugada. Participaron medios marítimos e tamén o helicóptero Pesca 1, pero sen resultado. De feito, suspendeuse o rastrexo sobre as 4 da noite ata que esta mañá se reiniciaba a operación. Unha patrulla divisou o corpo somerxido a escasos metros da costa, aonde ao parecer o arrastrou un golpe de mar. Finalmente, a moza coitelada onte pola tarde na Coruña non puido superar a gravidade das súas feridas e faleceu esta madrugada no Choac. Foi un compañeiro de piso quen lle causou as lesións que resultaron ser mortais. O home está detido e podería pasar mañá a disposición xudicial. A Policía Nacional investiga que ocorreu neste edificio do Paseo de Ronda, na zona de Riazor, arredor das 2 da tarde donte, cando un particular deu aviso de que saía fume dunha vivenda situada nun 5º piso. Ao chegaren os servizos de emerxencia, tanto de seguridade como médicos, atoparon unha moza con feridas de arma branca no pescozo e detiveron o presunto agresor, que compartía vivenda con ela e con máis compañeiros. Empezaron a chegar varios coches de policía e fume, moito fume negro por aí, despois baixou na camilla unha rapaza, un pouco ferida e un rapaz con esposas. Tuvo a xente en baixo porque a policía ao haber fume imagino que diría que desaloxaran o edificio, polo menos o que a planta, pero despois non sabemos nada máis. Ojalá que non pase nada grave, pero bueno, a rapaza non iba ben, desde logo.
A moza foi trasladada ao complexo hospitalario da Coruña, onde faleceu esta madrugada debido á gravidade das súas lesións. En principio non se considerou o caso como violencia machista. As forzas de seguridade investigan tamén como se produciu o incendio que deixou unha intensa fumareda en todo o bloque e que foi sufocado polos bombeiros. Segundo as primeiras investigacións, puido provocalo o detido ao prenderlle lume a un colchón. Polo menos 9 persoas morreron e outras 10 quedaron feridas nun tiroteo rexistrado nun bar de Sudáfrica. O suceso aconteceu a 1 da mañá deste domingo nun barrio pobre da localidade de Beckersdal, preto de Johannesburgo, a capital surafricana. 12 homes a bordo de 2 vehículos chegaron ao lugar e comezaron a disparar contra os clientes do bar. 9 persoas morreron no acto e outras 10 quedaron feridas de distinta consideración. A policía busca agora os autores. Os homicidios son un dos delitos máis frecuentes en Suráfrica, onde no que vai de ano morreron violentamente máis de 17.000 persoas. E curiosas, cando menos, as imaxes que nos deixa a convocatoria dunhas oposicións para a policía dun estado da India. Milleiros de candidatos presentáronse a cita na primeira proba do proceso nunha pista de aterraxe. Nas imaxes difundidas por drones, vemos ringleiras de aspirantes sentados no pavimento sen mesas nin cadeiras. O exame, como porta de entrada a Policía Estatal, só requiría unha cualificación educativa básica, polo que atrae cada ano milleiros de persoas. O desemprego na India entre persoas de 15 a 24 anos situouse nun 18% en 2023. A cota da neve descendeu no leste os 600 metros. Ata as 3 da tarde mantense o aviso amarelo por neve na montaña de Lugo e Ourense. Así estaba esta mañá o porto de Padronelo, acceso a Galicia polo sur. Dende as 6 da mañá circúlase sen atrancos por toda a rede viaria galega, pero de madrugada chegou a haber ata 12 estradas afectadas, aínda que con nivel verde de circulación, segundo informou a Dirección Xeral de Tráfico. Se teñen que circular polas zonas máis afectadas polas nevaradas e o xeo, extremen as precaucións. Pois neste momento imos ver en directo as cámaras de tráfico para saber cal é o estado das estradas de acceso a Galicia. Primeiro, pinchamos a A52 no punto kilométrico 125, a altura da Gudiña. Aí están vendo as imaxes, vemos as vías que están despexadas, circúlase con normalidade, pero hai moita neve nas montañas e nos arredores, como dicimos, circulación que está sendo bastante fluida neste punto, con bastante neve aos seus arredores. Situación similar a que tamén están vivindo agora mesmo noutra autovía, na A6, outra das autoestradas de acceso a Galicia. Vemos en directo o punto kilométrico 432, a altura de Pedrafita do Cebreiro, e moita neve na beiravía, pero a circulación case completamente normal, só nunha das estradas comarcais, onde está prohibido que adianten os vehículos pesados. Moito ollo se teñen que circular por esa luz 633. No resto, como poden comprobar, vías completamente despexadas. Seguro que xa notaron que as temperaturas baixaron aínda máis ca onte. As máximas dificilmente superarán hoxe os 2 díxitos nas provincias galegas. O dato máis alto durante a madrugada rexistrouse en Baiona, que superou os 10 graus. E onde pasaron máis frío foi na montaña. Un exemplo é Manzaneda, onde o mercurio marcou menos de 6 graus. De feito, en algúns puntos montañosos os valores non van ser positivos en toda esta xornada. Así que, xa saben, abríguense ben para non tremer de frío. E ademais do frío tamén chegou a neve, que deixa estampas fermosas, pero tamén problemas nas estradas. As montañas de Ourense, do sur da provincia de Lugo, son as máis afectadas. Por ali anda Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, hasta as 3 da tarde está activo ese aviso amarelo por nevaradas que poden superar os 5 centímetros de espesor, tanto aquí na montaña de Lugo como na montaña de Ourense. Como poden comprobar agora mesmo en directo, sega a nevar con forza. A cota de neve está situada nos 600 metros. Moito tino se teñen que coller o coche, se teñen que transitar por algunhas estradas, como por exemplo a A6, a Nacional Sexta, a A52 ou tamén a estrada que sube ao Cebreiro. Por exemplo, aquí na provincia de Lugo puxeron en marcha un plan especial conformado por varias máquinas quitaneves, tamén varios operarios por se fose necesario despexar algunha estrada. Unha neve que nos deixa tamén a súa cara máis amable. Hoxe foron moitos os que se achegaron ata aquí pois para gozar dunha xornada en familia un pouco diferente. Estamos intentando hacer un muñeco de nieve. Y vamos, eso, pasar Navidades blancas. Yo soy de Málaga, entonces para mí esto es un espectáculo. Sí. Hoxe que son as primeiras nevadas, que non contábamos con elas tan pronto, pero bueno, hai que aproveitar que hai todavía pouca xente e botar o día aquí, que domingo, en familia. Vimos desde Sanxenxo e vimos hasta aquí porque é unha zona
espectacular para disfrutar da neve. Então, o día ideal. Para ter os nenos, o neno pequeno nunca virá a neve e viñamos hasta aquí. Sí, de Rianxo. Carai, non Sí, todo cambio. sí. Durante a noite, as temperaturas mínimas situáronse ao redor dos 0 graus en case toda a comunidade e a entrada de aire frío favoreceu a chegada da neve, tamén na provincia de Ourense, onde se registraron as estampas máis características deste tempo. Sí, o fenómeno, ademais, alcanzou outros puntos da provincia de Pontevedra, como Dozón ou a Cañiza, que amaneceron cubertas pola primeira nevada do inverno. O inverno estrease en Galicia cun manto branco en numerosos puntos da comunidade con temperaturas baixo cero e unha cota de neve situada en 700 metros. Estamos no alto do Vieiro, no concello de Bande, a unha altura de 850 metros, un punto onde moitísimas familias se chegaron durante toda a mañá para xogar, para divertirse coa neve e moitos para coñecela, porque moitos dos cativos era a primeira vez que habían, porque nos din que hai anos que non nevaba con esta intensidade. A provincia de Ourense amenceu este domingo cuberta pola neve, converténdose no punto máis frío de toda Galicia. O episodio invernal deixou estampas de neve como a estas no concello de Bande. A provincia de Ourense amenceu este domingo cuberta pola neve, converténdose no punto máis frío de Galicia. O episodio invernal deixou estampas de neve como estas no concello de Bande. É demasiado bonito. Está moi blanco. Sabíamos como quedaba o tempo e como quedaba a noite, nada, xa sabíamos o que iba a aparecer hoxe. A cota de neve situouse entre os 600 e 700 metros, o que favoreceu as nevadas en núcleos habitados e nas vías de comunicación da montaña ourensana, o que trae consigo un aire festivo que non pasa desapercibido. Tirar unhas poucas pelotas de neve aí aos netos e así esperbilan as orellas. Disfrutar un pouco desta postal, porque isto sí que é unha auténtica Navidad. Sí, intentamos tocar e facer un muñeco de neve, pero está complicada a cousa, está moi fría. A nena sí, a nena xogou bastante. Necos de neve, bolas, sí? Sí. Veciños de Celanova aseguraban que non vían nevar así dende había 25 anos. Para algúns visitantes, as baixas temperaturas e a neve foron toda unha sorpresa. O de Lanzarote, venimos a pasar unas vacaciones con unos amigos en Galicia. Maravilla, es precioso, es precioso. Los ojos, tu mente no capta tanto... Los árboles, es todo. Que es precioso. Es como esos belenes que ve que le echas polvito por encima para que parezca Navidad, eso es esto. En Manzaneda, as últimas horas trouxeron moita neve e os cañóns das pistas de esquí traballan xa a pleno rendemento para garantir a súa apertura no menor tempo posible. Pola súa parte, nos puntos máis altos de Pontevedra, como en Dozón ou na Cañiza, a neve tamén deixou o seu rastro. Moitos negocios e superficies comerciais abren este domingo para facilitar as compras do Nadal. E son moitos os que aproveitan a oportunidade para as compras de última hora. Iria Soengas. Sí, he visto o ambiente neste centro comercial, custa pensar que estamos en domingo. Hai quen aproveita para facerse con produtos pros menús da Noiteboa ou Nadal e outros andan a procura de algunha encarga de Papá Noel en xeral. Todos veñen para que non falte ningún detalle nas celebracións desta semana, aínda que tamén hai quen viu dar unha volta para fuxir da friaxe que nos deixa esta primeira mañán de inverno. Un domingo coas tendas abertas para as compras de última hora, que se vai a repetir a próxima fin de semana cos preparativos da Noitevella. Estamos ás portas das celebracións do Nadal e sempre queda algún detalle por mercar para as festas. E malia que hoxe o tempo non se presta para pasear, son moitos os que aproveitan que este domingo abriron as tendas. Pois mira, como está domingo libre, vengo de Chiclana, vengo a ver a familia y ahora voy a hacer compras navideñas para los regalitos de Navidad. Que es un juego de mesa que a mi amigo le encantan los juegos de mesa y pensé en él automáticamente. Y pues voy a dar una vuelta por aquí a ver si veo alguna taza también, que tengo en mente a alguien que toma mucho café. Y claro, por la semana es más difícil y entonces aprovechar a dar una vuelta, ver las tiendas nuevas y las últimas compras de Papá Noel. Antes de que llegue, claro. Viñemos a comprar a roupa para fin de ano. Últimas compras, cambios, devolucións, aproveitar o domingo. Non foi moi bo tempo fora, pero... Sí, aprovechar para comprar ropita y últimas ropas, cosas, todo para Navidad. Y premios por las buenas notas. Sí, aí sí. A maioría dos negocios van volver a abrir a próxima fin de semana pros preparativos da Noitevella.
Pois hoxe é o último día pros que máis demoran a compra da lotaría. Mañá será o sorteo de Nadal 214 e se algo queren saber todos é cal é o gordo. Oxalá sabelo, non? Oxalá ter esa resposta, pero hai números que neste tempo saíron unhas cantas veces. O primeiro premio rematou en 32 veces. Se coincide a terminación, xa saben que gañan o invertido, uns 20 euros. Se teñen algo máis de sorte, acertando os dous últimos números do gordo, obterán algo máis, uns 100 euros. Aquí a terminación máis repetida é 85, que saiu ata en 7 ocasións. Con todo, isto non aumenta a probabilidade. Mañá, calquera dos 100.000 números dentro do bombo pode ser o gran premiado, xa saben. E os que deixaron as compras para a última hora, que saiban tamén que hai terminacións que xa son moi difíciles de conseguir. Entre elas, por exemplo, o 7 e o 5, que xa só se atopan e quedan décimos físicos nas administracións. De máquina xa non quedan. Sabemos que os 100.000 números que van ao bombo teñen a mesma probabilidade de sair, pero aínda así todos os anos se dá a mesma situación. Os que lles chaman bonitos esgótanse, mentres que os feos van de volta. Cando se deixa pro último día a escolla, xa non se pode elixir tanto. A min gustame o número 5, non había 5, creo que o 7 tampouco, así que nada, bueno, dixen ao azar a ver se toca, que tamén vale. Comprei do que solira da máquina, porque é a última hora, a ver se toca aquí. Entre as moitas supersticións que hai neste xogo, unha delas é precisamente vir mercar o último día. Sempre fago todos os anos, vir o día anterior da lotería de Navidad a comprar un décimo. Nunca me tocou, algún ano tocará, pero sempre deixei para a última hora un. Sempre a pillo aquí, bueno, por tradición máis que nada, e son do que deixa tamén as cousas para o último día, así que nada, digo, a ver se vai tocar e non comprei. Ata personaxes coñecidos destas datas que andan moi atarefados puidemos ver hoxe buscando a lotaría. Nesta administración xa non quedan décimos físicos e deixas a sorte nas mans da máquina. Primeiro viñamos a correr, fixemos a carreira de Papá Noel e agora temos que levar a sorte con nós. Ten que vir con nós. E a hora de administrar hai quen reparte e tamén quen garda todo para sí. A lotería non se comparte. Hai outras cousas que sí, pero a lotería, non. Eu, para a muller, é pouco máis. Gústame compartir un décimo para cada un da familia, sabes? Pero nunca toca. A ver se este ano pois temos suerte. Mañá podemos estar aquí. Que así sexa, que caia repartida e que deixe algo tamén aquí. Pois se son dos que comparten algún décimo de lotaría, convén que teñan en conta unha serie de consellos para evitar problemas. Dende a Organización de Consumidores Usuarios lembran que ter unha fotografía do décimo é insuficiente. Xunto a foto ou fotocopia debe constar a identidade de todas as persoas copropietarias, a porcentaxe ou cantidade que xoga cada unha e os datos de quen é o depositario. A OCU tamén recorda que se algún décimo compartido sae premiado, cada gañador debe identificarse no banco coa súa porcentaxe de participación. Siempre hay que poner nombres, apellidos y DNI de las personas que comparten, de la persona que se queda con el décimo original y de las personas que van a compartir ese décimo. Es importante tener esa fotocopia firmada y luego se puede mandar por cualquier medio alternativo, WhatsApp, decimos correo electrónico, porque es un documento al portador. Mañá é o día en que a lotaría de Nadal pode facer realidade os soños de algúns, quizáis tamén os nosos. Por que non? Tamén o de todos os espectadores. Para que non perdan detalle, a Galega preparou un programa especial a partir das 8:30 e ata que remate o sorteo, conducido por Pablo Muñoz e Nuria Castro. Imos estar en directo no Teatro Real de Madrid para seguir os sorteos. Abela Romar e María Cheda estarán ali dende o primeiro minuto moi pendentes dos bombos, dos nenos de San Ildefonso e de todo o canto acontece alrededor do sorteo máis agardado do ano. Pero tamén iremos buscar escenas como estas. Desprazarémonos na procura da felicidade dos premiados en calquera lugar da xeografía galega con 8 puntos de directos. E aquí no estudio da Galega está xa todo preparado para arrincar ás 8:30 co especial da lotería que este ano van presentar Pablo Muñoz e Nuria Castro. Vamos a intentar ser cómplices dese espírito, desa ilusión, levarllelo a casa e, sobre todo, fundamentalmente, oxalá que poidamos contar que moitos deses premios máis importantes, do Gordo en particular, chegan a Galicia e reparten moita sorte.
suerte. É un día moi familiar, moi de amigos, diso se trata, non? De xuntármonos todos e pasar unha mañá agradable e, se pode ser, ter saúde e, se non, pois 400.000 euriños, non? Temos todo listo para recibir o gordo e, sobre todo, moita ilusión para que se cumplan as esperanzas depositadas nos décimos. Non nos esquezan, temos unha cita mañá ás 8:30. Moita sorte a todos. E a chegada do Nadal en Outomuro ten un protagonista indiscutible, Benito. Un veciño da localidade que cada ano transforma a súa casa e a súa leira nun auténtico espectáculo de luz, creatividade e memoria popular. Nesta edición, máis de 6.000 luces LED iluminan o recinto no que destaca un chamativo Papá Noel. Na parroquia ourensá de Outomuro, en Cartelle, un Papá Noel cunha carretilla cargada de agasallos chama a atención de pequenos e maiores. É obra de Benito, veciño da localidade e gran apaixonado polo Nadal e polas tradicións. O tema foi crecendo pouco a pouco, empecé por pouco, xa digo, vou en 20 e pico mil bombillas, non sei, po ano igual nos estiramos un pouco máis aínda. O verdadeiro centro da decoración é o Belén artesanal que Benito fai a man, dedicando noites desde setembro a modelar e pintar as figuriñas. Hai 7 anos foi cando empecé en realidad a facer, a expoñelo ao público, en principio fixen o pobo do Outomuro, logo as figuriñas pois vanse deteriorando e a parte de que se deterioran pois ir cambiando cada ano un pouco. As novidades deste ano chegan en forma de figuriñas de barro que recrean xogos populares tradicionais, cunha especial presenza de nenos e nenas xogando ao corro ou á billarda. A noitiña, ao lado da lareira, paso o tempo, ao mesmo tempo mellor estou vendo a televisión, perdo a noción do tempo. Estas pezas acompáñanse de figuras de madeira de anos anteriores que representan oficios case desaparecidos. E no pueblo hoxe non se xunguen unhas vacas, por exemplo. A matanza non se fai como se facía antes. Antes aquí había unha forxa, tampouco hai forxa. Durante estas datas, moitos veciños acheganse á casa de Benito para ver o seu traballo, algo que el acolle con gran ledicia. E atendan agora, porque Papá Noel xa anda por Galicia, pero dun xeito moi particular e galego. Santa chegou en Chimpín, na parroquia de Pereiras e Mos, celebran un desfile ben particular. Os pequenos tractores engalánanse para a ocasión e dúcias de veciños gozan do espírito do Nadal, disfrazados de Papá Noel. É unha iniciativa con dobre propósito, xa que o persoeiro do Nadal reparte caramelos e agasallos entre os veciños, pero tamén é algo pedichón porque solicita esmola para a Comisión de Festas desta parroquia. A iniciativa para ir sacando algo de dinheiro para as festas e para divertir a xente da parroquia, aos críos e todo eso. Quixemos decorala e puxémoslle pois a nosa bandeira e todo decorado para a Navidad para pasar pola parroquia e botarlle caramelos aos rapaces. As papanoladas moteras xa estaban un pelín vistas e necesitábamos pois facer algo original. E pois seremos sobre 10, imagino, algúns das peñas, algúns dos propios membros da comisión. E, bueno, ao final hai que arrimar o ombro e facer cousas pa parroquia. En moitas casas galegas este Nadal un dos produtos que vai estar en riba da mesa será o capón. O de Vilalba conta coa indicación xeográfica protexida e na vila lucense están celebrando a súa feira con degustación de balde. Ali está Xoel Rodríguez. Boas tardes. Boas tardes, sí, feira e degustación que a vista paradóxicamente destas mesas e destes stands que están xa prácticamente vacíos podemos dicir que foi todo un éxito e iso é precisamente grazas á afluencia masiva que houbo durante toda esta mañá de xente chegada dende distintos puntos desta comarca, tamén da provincia de Lugo ou mesmo dende localidades como Ponferrada. Moitos deles viñan por primeira vez a esta feira do Capón de Vilalba e moitos outros facían xa de xeito recorrente, todos eles buscando conseguir algún destes exemplares. Xornada de hoxe moi especial precisamente para os seus criadores e criadoras que levan 8 meses preparando a estes exemplares para poder comercializalos hoxe aquí. Algúns chegaron a superar os 7,5 kg de peso e comercializáronse por prezos que rondaron os 180 ou mesmo os 200 euros. Xornada tamén de reivindicación a de hoxe da vida no campo, do produto artesanal e particularmente deste Capón de Vilalba. Son os protagonistas do evento gastronómico máis destacado do Nadal en Galicia. Despois de 8 meses criando os capóns, hoxe é o día de poñelos á venda na feira. Pois é un día moi especial, porque despois de 8 meses de cría do Capón de Vilalba, pois é o día que os se traen preparados, entonces, bueno, exposa aquí o traballo con orgullo.
Moitos meses de traballo, bueno, unha alegría, porque ao final é o día da remuneración de tanto traballo. Engórdanos por riba dos 5 kilos cunha dieta estrita a base de millo e pataca cocida. O máis grande chegou a pesar 7 kilos en canal. A calidad, os meus teñen a mesma calidade hai 38 anos que ahora, son bons. O sabor é excelente. Porque é un capón artesanal que se cría ao aire libre durante 7 meses, e o último mes na capoeira, un proceso totalmente artesanal, unha alimentación natural, a base de pataca cocida, maíz, e fai que, bueno, que este sexa o resultado que o fai único. A demanda é tan alta que moitos dos capóns xa se venden por encarga antes da feira. 30 criadores puxaron á venda uns 120 exemplares, con prezos que andan entre os 140 e os 230 euros. 2. Sí, son para Nochebuena. Pues creo que son 140 euros cada capón. Os capóns atraen hoxe todas as olladas, non só as daqueles que van á feira a mercar. Bueno, en principio non, porque teño un galoseo na casa, e entonces en principio non, pero por velos vin. Que me parece espectacular. Na feira houbo premios para o mellor par de capóns, para a mellor cesta e para as mellores criadoras, un recoñecemento á calidade do produto e unha tradición que se mantén de xeración en xeración. Reutilizar a roupa, reinventala e darlle unha nova vida, aínda máis enriquecedora que aquela para que esa peza de roupa foi creada, é a filosofía que subxace baixo o proxecto que comparten a deseñadora Carol Farias e o muralista Diego As, que traballan xuntos para sacar adiante unha colección na que cada peza é totalmente diferente. A principios deste ano, estes dous creadores comezaron a barallar a idea de combinar o seu labor. O de Carol, deseñadora que traballa coa roupa de supra, reciclaxe, e o de Diego, artista urbán, autor do mellor mural do mundo no 2021. E aí naceu esta roupa, pezas reinventadas que volven ao mercado cun valor engadido. Intentei hacer algo que a revés de generar un impacto negativo pudiera colaborar, aunque fuera con un granito de arena, para buscar una solución para ese problema tan grande que tenemos, que son los desechos textiles, ¿no? Entonces recupero prendas en desuso para darles una segunda vida. Carol entregoulle as pezas a Diego como se fosen lenzos en branco. Nestos vestidos pues, parecíame unha forma moi divertida, moi atrevida e si, ao final, simplemente o feito de velo realizado, para min xa é como un orgullo. A parte chega a xente que nunha moda circular que poda funcionar, pois é perfecto. Este traballo supuxou unha aventura, non un chanzo cara á industrialización do produto. Se vai un pouco a grandes industrias, pois perde, por exemplo, o todo sentido o que lle queremos dar neste proxecto. O mesmo que para Diego, para Carol, cada unha destas pezas é un traballo único. Ese es como un juego de rompecabezas que tiene que encajar partes y no sé, o sea, me gusta más, disfruto más del proceso creativo. Estas pezas pódense adquirir a través da web dos seus creadores. Pois co frío que vai, que mellor que quedar na casa e, por exemplo, ver o Hora Galega. Sí, por iso imos xa coñecer o que teñen preparado para hoxe os compañeiros. Hola, María. Pois tedes toda a razón, que mellor que quedar na casa vendo Hora Galega co frío que vai, porque ademais falaremos de algo que está a falar todo o mundo estes días e sobre todo hoxe, da lotaría de Nadal, que non queda nada. Falaremos, a ver, oxalá que nos toque, pero sobre todo de que facemos despois, de que facemos con esos cartos. Por suposto, estou segura que case todos sabemos onde gastalos, pero sabemos como tributalos, sabemos cal o imposto que o grava, sabemos se temos que declarar todo o que gañamos, pois a partir das 4 da tarde saberémolo no Hora Galega, porque teremos unha experta que nos dará todas as claves, así que agardamos vos. Estaremos pendente, grazas María. O programa Luar recibiu onte o premio Rebulir, que recoñecen persoas e colectivos que contribúen á difusión da cultura galega. Luar recibiu o premio homenaxe e o seu presentador, Xosé Ramón Galloso, que non puido acudir, deixou unha mensaxe cunha mención especial ao Grupo Rebulir e a súa investigación, conservación e divulgación da cultura e identidade galegas. A entrega dos premios fíxose no marco da Gala Central do Festival Internacional Rebulir, que se celebrou no pabillón do Picouto en Ramirás. Outros premiados foron Malvela, Cristina Castaño e a migración galega en Euskadi.
A Orquestra Terra Nova ofrece hoxe un concerto especial de Nadal ás 7:30 da tarde no Auditorio Fuxa nos Ventos de Lugo. O conxunto musical, baixo a dirección artística de Nicolás Rabelli, celebra tamén así o seu 3º aniversario e afianza o seu rol no panorama musical actual. E hoxe, 21 de decembro, vivimos o solsticio de inverno no hemisferio norte. É o día con menos horas de luz e a noite máis longa do ano. E así o celebraron xunto ao monumento megalítico de Stonehenge no suroeste de Inglaterra. Preto de 8.500 persoas congregáronse este domingo xunto a ese monumento. Celebraron a chegada do inverno con atuendos pagáns e o son de cánticos e bailes ancestrais. O monumento megalítico é patrimonio da UNESCO e as súas 93 pedras visibles están colocadas estratégicamente para aliñarse cos movementos do sol. Durante os 2 solsticios do ano xerase un fenómeno lumínico único neste lugar. Estas imaxes e moitas máis, toda a información xa saben que continúa actualizada minuto a minuto na nosa página web en g24.gal e tamén en g24play.gal. E nos deportes finalizou o ano futbolístico pros nosos, Irene. Sí, cos partidos de onte, o Celta e o Deportivo pecharon este 2025. Facemos unha pausa duns minutos e repasamos como foron eses encontros.